Bueno, continuamos con as actividades que do día do libro, xa fixemos no primeiro recreo, para os que acaban de incorporarvos, cada persoa ten un libro, cada alumno, alumna, profesor, profesora, ten un libro e explica aos compañeros e compañeras por que leo ese libro, por que o recomenda. Pois eu recomendo este libro porque é moi divertido, pasa moitas aventuras e ao final tamén ten un pouco de intriga. Eu son Eduardo e eu veño falar sobre o libro de Expedición ao Pacífico. Recomendoume un profe en primeiro e despois dun tempo decidín lelo e está moi ben. A verdade é que eu o recomendaría ás persoas que lle gustan as aventuras en islas e tamén o que lle gusta América do Sur. Non moito máis. Vamos falar sobre Sete Cabeiras. Está escrito por Elena Gallego Abad. Este libro conta unha historia dunha periodista chamada Marta Vilas que vai un día ao Beirao da ría de Vigo e encontra un cadáver. Cando encontra o cadáver, decide sacarlle unhas fotos e poucos días despois van aparecendo máis cadáveres que todos teñen un pasado en común. Quen será o asesino? Recomendo vos ler este libro porque aparece unha serie de sucesos que tens que ir facendo como se fora Cabezas. Sí, e tens que ir imaginándote, ir entrelazando fíos para poder chegar a resolver o caso. Hola, eu son Iván e eu recomendo ler O corazón de Xúpiter, de Leticia Costas, xa que é un libro que actualmente pode chegar a servirlle a moita xente de non fiarse todo o que vemos na rede. A verdade foi un libro que tiven que ler obrigatoriamente na aula, un libro que me apaixonou, que me enamorou. Gustaríame que lle drades un vistazo, xa que tamén está relacionado co micropoema que gañou o concurso deste ano, que foi o que escribín eu. E nada, eu creo que vos vai a encantar e incluso a sorprender o final, porque é un final bastante que dá moitas voltas, moitos xiros inesperados. Bueno, o libro que veño a recomendar é Os xardineiros ingleses, que foi o premio García Barro nesta última edición. Conta a historia dunha muller de Vilagarcía que se chama Delia Cores e con ela vai contando un pouco toda a historia de Galicia na primeira mitad do século XX, os primeiros anos do século, a Primeira Guerra Mundial, a chegada da República, a Guerra Civil. Delia é unha muller que ten que loitar un pouco contra todas as ataduras do seu tempo. Coñece a dous mozos, un alemán e un inglés, ten un fillo que vai a criar sola e ele vai a ser o xardineiro dos ingleses. O cementerio dos ingleses está aquí na entrada de Vilagarcía, se algún día vades ali encontrado no para lá a man esquerda, cerca do cementerio de Vilagarcía mal. E é unha historia moi bonita. Marcos Calveiro escribe moi ben. A mí gustame moito cando mete personaxes históricos no medio da novela, neste caso mete a Sorolla, mete a García Lorca. Eu sei que García Lorca estuvo en Galicia co da Barraca, pero non sabía que estuvera en Vilagarcía, non teño documentos tampouco. Sabe incluir tamén que dá a sensación de que sí estuvo en Vilagarcía, non? Vos sabedes que Vilagarcía é unha zona, para a nosa zona natural de veraneo, non? Porque é o que nos queda máis cerca. E aquí descubrín historias das que me contaba a miña avó cando eu era rapaz, que eu pensaba que era alucinacións dela, e non. Ela unha vez foi a Vilagarcía, me imagino que polo ano 18, porque ela naceu no ano 10, e colleron un barquiño e foron a ver un vapor alemán que estaba fondeado na ría porque os barcos non chegaban a Porto, e eu dicía, que vai facer un vapor alemán en Vilagarcía? Bueno, pois sí, viñan a Vilagarcía,
era unha zona moi particular. A portada é maravillosa, fixadevos, é unha postal inglesa de 1915, fixadevos que contraste entre o inglés, aquí un home ben posto, ben vestido, con estas mulleriñas que son mozas aínda, van todas descalzas, que é un pouco contraste da miseria que había nesa zona, unha zona de mar que hoxe temos unha zona como moi rica, non? E naquela época era unha zona moi pobre. É un libro que vos recomendaría, faise moi fácil de ler, e se coñecedes Vila García, falaramos de Rubiáns, falaramos de Carril, falaramos de Iraxoá, falaramos do barrio dos Duráns, é moi interesante. A min enganchoume e gustoume moitísimo. Llamo Laila, voy a hablar de Una voz escondida, que es de la escritora Paima Semé, que es una de Irán. Y el libro habla de un niño que no habla, pero va a empezar a hablar hasta que tenga 6 años. Y su familia, sus amigos y esas cosas, le llaman el tonto porque no habla. El libro me encantó mucho porque es de mi religión. Y también porque el niño de un tonto le va a ayudar a su abuela para que empiece a hablar y eso. Le va a apuntar en el colegio y va a coger muchos premios de caligrafía. Tiene una buena letra. E nada máis. Iso que estamos falando. Pois eu quería recomendar o libro O violín de Auschwitz porque trata un tema bastante interesante que é a Segunda Guerra Mundial e como un músico vive experiencias entre os outros compañeiros e como chega un violín formado por él hasta os sucesos. Eu son Vanessa e vou recomendar o libro do Abrigo Verde de María Gripe porque é un libro que loita contra os estereotipos que a veces poden impoñer os pais, como, por exemplo, copiar a unha persoa con un rango máis alto que a ti para parecer perfecto. Mais